O pasado venres 21 celebrouse o Día da Árbore, unha data especial para concienciar sobre a importancia dos bosques e do medio ambiente. Para conmemorar esta xornada, o alumnado do CEIP Filomena Dato de Barbadás participou hoxe no espazo natural da Charca dos Anfibios na Rúa Regato, ao carón do colexio. Alí, os nenos e nenas equipados con luvas, pás e regadeiras participaron activamente escavando a terra, colocando as novas árbores e regándoas para axudar ao seu crecemento. Ademais da plantación, os alumnos responderon a preguntas educativas sobre os árbores e a súa importancia no medio ambiente. Con entusiasmo explicaron o que aprenderon e demostraron ter moi claro o papel fundamental que estas teñen na natureza. A actividade contou coa presenza da concelleira de Educación de Barbadás, Marga Pérez, que acompañou aos nenos durante a plantación. Con esta iniciativa, o CEIP Filomena Dato promove valores ambientais entre o seu alumnado, fomentando o respecto pola natureza a través da experiencia directa e da aprendizaje activa. A actividade o Día do Árbol solemos facela así cos coles, a fixemos a semana pasada, pero tuvemos a mala suerte que nos chovía un montón, entonces quedaba esta parte que era de vir a plantar árboles para que, bueno, pues sean eles os que as planten, sepan que está aquí a árbol que eles plantan e, como é un sitio de paseo, pues veñan a visitar e ver como crece ese árbol pues que o plantaron cando son pequeniños.